Cancelado antes de comezar. Non levantamos cabeza, chico. Oxe, en opinións impopulares, sendo galego. Non consumo pelis ni series dobradas ao galego. Vale, que o peso do gali Twitter caia sobre min. Acepto. Así que entendo que é motivo de cancelación e acepto as consecuencias. Bueno, teño que parar para dicir que a animación e as pelis de debuxiños sí que as consumo en galego se as hai. De modo que é iso, eh? Pero se os actores son de carne e oso, non. Debía ter máis clara a orde de prioridade. Pero ninguén é perfecto, sinto moito. E a min gustame ver o audiovisual en versión original se entendo o idioma. E isto é, galego, castelán e inglés. E conste que unha vez tamén vin unha comedia polaca en versión original e algo pillei. Naprawienie i odnowienie. E bueno, que eu non o faga non quere dicir que ti non consumas se che gusta. Que cada unha faga o que considere, que consumir cultura galega sempre é ben. Así que Netflix en galego, Prime en galego, HBO en galego e que viva o audiovisual galego. E se ti consumes series e pelis dobradas ao galego, pois fos moi ben. Ksiądz Marian wątpi w siłę waszej argumentacji.